camiño a Santa Amaro, aquí nos deixou neste cruce, no que hai unha casa, dúas casas, nada máis. Pon que Santo Amaro está a 36 km, supuestamente pasa por aquí algún transporte, pero non hai ningunha señal, nada que cho indique. Non sei. A ver, porque está anoitecendo. Bueno, facéndose noite, recolleunos unha furgoneta no cruce, trouxonos ao principio do pueblo, e agora no principio do pueblo unha camioneta. Iria vai detrás, así como nos remolque nunhas sillas, e iría máis xente ou aquí come. Nada, as carreteras son todas de terra, non, area, que ainda é peor. Acabamos de cruzar un charco e díxome que íbamos cruzar o río. Aquí estamos, cruzando o río, mira. Estes son os meus pés dentro da furgoneta. E el que vai por fora da furgoneta directamente. Mima, que loucura. Bueno, marchamos de Santo Amaro, donde viñamos ver os lençóis. Nada, que dicir deles. Pois que é un dos sitios máis bonitos, eu creo que nos que estivemos, tanto Iria como eu, como calquera persona, porque dudo que haxa sitios moito máis bonitos que isto. Consellos, bueno, máis que consellos vou un pouco a explicar o que fixemos nós. Vale, chegar a Santo Amaro, punto número 1. Hai unha furgoneta que ven desde São Luís, que te colle no hotel, que estes ali, hostel, donde tú quedes con eles, e te trae aquí tamén, no teu hostel, pousada, donde tú lles digas, vale 60 reais. Se ves en bus, vale 60 reais o bus hasta lá un cruce a 30 km e despois pagas 20 máis. Entonces casi é mellor, é moito máis cómoda e máis barata a furgoneta. Ah, é verdad, casi se me olvidaba. A mellor época para vir é o mes de xuño. Non hai nadie. En xullo hai moitísima xente, non hai nadie, os lençóis tan cheos de auga. Ahora había xa moitos vacíos. Entonces, xuño, o mellor mes. Aí sí que xa ten que ser, vamos. Dorme, pero mira se dorme.
Nos léramos de que non se podían facer por libre, porque, bueno, non deixa de ser como un deserto. Nada, tú podelo facer por libre. Atopamos un chico español e un francés al ano medio que estaban facendo a travesía completa, que son 5 días de Barreiriñas aquí. Descargáronse en Wikiloc a ruta e leron así algún blog de alguna persoa, sobre todo en portugués. Hai información. Estaban facendo os dous solos, aforrándose o tema do guía, que é unha pasta. Pódese facer. Eso, toda a información en portugués. Así que mira, vaiche valer para algo ese galego que decías, e para que quero yo saber el gallego? Pois mira, neste momento estáche ben sabelo. E se non, por fastidio te pago o guía. Bueno, se non queres facer todos 5 días andando porque é duro, podes vir hasta aquí realmente e podes ir tú andando hasta Bretaña se queres dormir ali e volver outra vez. Bretaña, nós estuvemos na pousada da felicidade e ali menor felicidade de todos, son mal encarados, mal educados, intentan cobrarche demais por todos os sitios. Mira que eu nunca falo mal de ningún sitio con nombre, pero este, se o podedes evitar, que creo que hai outro, restaurante ou pousada Felicidade, que son como pequeniñas 2 ou 3 casas que hai no medio dos lençóis, que agora basicamente viven do turismo. Pois evita o se podes. Felicidade. Ali non hai felicidade. E despois estuvemos noutro que é o da Gaivota ou Golondrina, que ese sí estaba moi ben, aí xa eran educados e estaba todo ben. É verdad, 40 reais comer, 40 reais cenar, 40 reais dormir en todos os sitios que te atopas por aí polo medio. Eu que sei, se eres unha persona que che gusta andar un pouco máis aventurera, eu si me quedei cas ganas de atravesar de Barreiriñas a Santo Amaro ou de Santo Amaro a Barreiriñas. Son 4 ou 5 días, pero de espectáculo. Eu estuve en 2 días e non me cansei de ver lençóis. Cada lago é diferente, cada lago ten un color distinto. Que facen aquí as vacas? Ainda é un misterio. Pois moito non deben comer, porque lá está lambendo unha pouca area. Para todo o mundo que lle dá tanto medo Brasil. Pois mira, aquí imos ir yo de noite. Estamos no barrio das afueras, oscuro, e a xente non mira nin pa nós, máis que para decirnos hola, o que lle parece. Así que, non sei, con este vídeo, aunque non este grabando nada interesante, pois quería desmitificar un pouco de que Brasil é inseguro, é peligroso, vante roubar, vante matar. Pois mira, nin pa nós miran, ao mellor un pouco pa Iria, porque estaba moi guapa. Pero do resto, nada de nada. E non te perdas o próximo capítulo, onde visitaremos Jericoacoara, onde o vento xunta o mar co deserto. Gustouche? Pois suscríbete e para atopar máis información, bota un ollo á descripción.